Como lles decíamos, a nova do día é a Rapa das Bestas. Hoxe arranca o que é a Rapa das Bestas, aínda que o curro a subida ao monte será mañá, a saída, xa saben, ás 7 da mañá, e posteriormente o primeiro curro tamén sobre as 7 da tarde, un curro que ofreceremos precisamente aquí en Estrada Televisión. Pero esta mesma tarde achegámonos ata ali, ata o curro de Sabucedo, para falar co presidente en funcións, como di el aínda, da Rapa das Bestas, Javier Quintillán. Todo está preparado, está chuviscando un pouquiño e mañá empeza a Rapa. Hoxe xa hai festas, hai movida, pero en todo caso a Rapa de verdad, a Rapa das Bestas empeza mañá sábado, o domingo outro curro máis e posteriormente xa o lunes o curro que se chama de traballo. 3 días de traballo, 3 días de festa en Sabucedo. Para falar da Rapa está con nós o presidente, agora dicime que en funcións, o presidente da Asociación da Rapa das Bestas de Sabucedo, Javier Quintillán. Javier, moitas gracias por atendernos neste fermoso curro que mañá estará cheo de cabalos. Sí, estará cheo de cabalos e de xente para vir a ver o espectáculo que é a Rapa das Bestas, non? Aquí estamos un ano máis, como ben decías, Pepe, o tempo non nos está xedando moito, pero temos toda a confianza en que mañán o tempo millore, e, bueno, que queremos dicirlle aos televidentes é que a Rapa das Bestas está asegurada, ainda que o tempo non nos acompañe, o noso maior inimigo é a néboa, porque é difícil localizar os animais, pero sexa como sexa, nos xa temos aquí máis de 200 cabezas para facer o curro e que o espectáculo se siga facendo como todos os anos en maior trascendencia. Hai que clarificar isto, é dicir, mañá subes exactamente igual ao monte, vanse buscar os cabalos. O problema é que con este tempo e coa néboa os cabalos teñen unha especie de mimetismo total e desaparecen. Entón, pues, en vez de ao mellor poder baixar 300 ou 400 reses, pues baixase moitísimas menos. Pero xa hai 200 aseguradas que xa están localizadas e, polo tanto, mañán pues estará pues prácticamente cheo, como sempre, o curro. Sí, nós para facer a Rapa das Bestas necesitamos un mínimo de 200 cabezas. Como te comentaba, xa está asegurado, pero, bueno, é un pouco orgullo propio con nós mesmos, cantas máis cabezas se baixen, pois mellor. Non é o mismo ver baixar, incluso pola xente que ven, xa non polo noso orgullo, a xente que ven a Sabucedo non é o mismo ver baixar por Saramagoso 200 cabezas de ganado que baixar 600. Sexa como sexa, temos esperanza de que mañán sexa un bo curro que vai estar garantizado, como te decía, e, bueno, a afluencia de animais vai estar asegurada. E a afluencia de xente, porque estábamos vendo xa pues, que hai xa xente acampada, como todos os anos, pero, bueno, pouco a pouco isto vaise convirtese na capital mundial do cabalo. Sí, bueno, a Rapa das Bestas, a xente aquí da Bisbarra xa sabe que a importancia desta festa, non? Cultural e de proxección internacional. A afluencia de público está garantida, máis co das Bestas, diría eu, porque nos derradeiros anos a afluencia de persoas aquí ao curro de Sabucedo está sendo entre 8 e 10.000 persoas, sobre todo o sábado e o domingo, que son os días fortes, como ben comentabas antes. O curro do luns é un pouco a Rapa pos veciños de Sabucedo e, bueno, para todos os visitantes que queiran vir aquí, que disfruten con nós desta festa, que para nós é un orgullo, bueno, pois seguir adiante penso que é unha das festas con máis proxección internacional. Deixou de ser patrimonio da parroquia de Sabucedo, incluso do Concello da Estrada. Eu penso que é un patrimonio xa de todos os galegos e incluso, bueno, pois faltounos un risco aí, 300 votos para lograr esta declaración de interese cultural e inmaterial, pero, bueno, para nós o feito de haber sido nomeados, a verdade é que un orgullo. A parroquia de Sabucedo estamos contentísimos. Nos o que podemos garantir é que seguiremos loitando, seguiremos facendo a Rapa das Bestas con toda a tradición como foi hasta agora. Isto é algo que non se vai a perder, está garantido o futuro desta festa e, bueno, penso que todos os galegos debemos estar orgullosos de que esta festa nos represente por todo o mundo, non? Dicía en algún intro o director xeral de turismo que unha foto da Rapa que chama a atención, non? Hai 2 anos en Nova York, no World Trade Center, destas pantallas gigantes carísimas que teñen os americanos, bueno, pois durante toda unha semana unha das fotos que se estuvo proxectando era da Rapa das Bestas de Sabucedo. Nos estamos realmente encantados
con toda a modestia do mundo, por suposto, pero estamos moi orgullosos da festa que temos. Bueno, pues estaremos aquí, por supuesto, está la televisión, ya saben ustedes, ya vivimos anunciando que emitirá en directo o curro de mañá sábado, será o curro que máis menos sobre as 7 da tarde, principio digo máis menos porque lógicamente hai un traballo de traer os animais e posteriormente tamén o que é o descansar das persoas que suben a Tomonte, logo os propios loitadores, que a maioría suben tamén a Tomonte para baixar as bestas, e nos transmitiremos ese curro en directo. Javier, bueno, simplemente tamén lembrarlle precisamente ás persoas que nos están vendo a que hora máis menos será despois o curro, eu xa dixen sobre as 7, penso que non me equivoco demasiado. No, estás no certo, Pepe. Como ben decías, dependemos das reaccións dos animais salvaxes, pero vamos, a verdad que aproximaches moi ben, entre 7 e 7 e media o curro estará cheo de persoas para ver o espectáculo e, por suposto, de bestas. E pois o domingo ás 12. Os domingos ás 12 da mañán, o curro dura sobre 2 horas e media, o luns remataremos a rapa do ano 2009 co derradeiro curro e a solta das bestas ás 6 da tarde, que é o acto que pecha o que é a rapa das bestas. Pecha a rapa das bestas, pero simplemente para citalos de novo para o vindeiro ano. Javier Quintillán, moitísimas gracias. E a vostedes, unha vez máis, a cita está aquí en Sabucedo, hoxe está pois chuviscando un pouquiño, pero en todo caso San Lorenzo non acostumbra a fallar nestas cousas, e seguro que mañá fai mellor día. Non queremos tampouco que faca un sol espectacular, pero sí, polo menos, que non chova demasiado. O curro, en todo caso, xa dicíamos, está garantido.